Hoxe martes toca pasar polo Concello, polo cita co Concello e pasar hoxe, concretamente polo Concello de Corcubión. Xa temos nos estudios da Radio Voz en Carballo a Xavier Domínguez, a Droco, alcalde de Corcubión. Que tal, alcalde, como estamos? Hola, bons días, por decir algo. Por decir algo, sí. Con esta concatenación de emerxencias e alertas laranxas. Eu levo uns anacos advertindo de que cando saia o sol tenemos que estar a cuberto, porque así un solazo de golpe sin contar, como cando saímos da cova, podemos nos desintegrar como os vampiros. Eu deixo, bueno. De momento imos seguir así durante esta semana. Por certo, falando de temporais e tal, como afectaba todo isto xa estes días a Corcubión? Bueno, Corcubión tivemos poucas incidencias, a verdade. Temos a sorte de ser unha ría bastante ben resguardada destes temporais do sur e, bueno, salvo pequenas incidencias de algún pequeno árbol caído na estrada ou algún pequenos cascallos de algunha casa vella, pero sin maior importancia. Bueno, temas de actualidade. Hai que pasar por ese último pleno de Corcubión, varios temas encima da mesa, como esa solicitude de subvención para a apertura do centro de día. En principio vais a solicitar unha subvención de 70.000 euros á Deputación coruñesa. Sí, bueno, o pleno do pasado xoves penso que foi o pleno máis importante do que levamos de legislatura, con temas tan importantes como esta solicitude de subvención á Deputación para a apertura do centro de día de 20 prazas. Bueno, de unha vez pasados 2 anos xa de legislatura e canso xa un pouco das negativas ou do pouco caso que dende a Consellería de Benestar e Igualdade se nos fai para a apertura deste centro de día que bueno, entendemos que non lle suporía semellante esforzo facelo porque, bueno, se trata dun pequeno centro de 20 prazas, non sería unha grande instalación e que daría cobertura pois a esa necesidade que temos na Costa da Morte. No propio informe do pleno do outro día, según estudios do ano 2023-24, a Costa da Morte tería en disposición, o sea, serían necesarias 120 prazas para centros asistenciais como centro de día, e a día de hoxe pois contamos con 0. De 120, 0. Entón, se houbera máis centros na Costa da Morte e nos quixéramos abrir a mellor entenderíamos esta negativa, pero sendo máis pequeniño, un concello pequeno como o noso, e un investimento que está, bueno, nun estudo que fixemos dunha situación realista do que pode acontecer, pois estamos falando de que o centro de día Corcubión andaría nos 280.000 euros de custe total para o servicio. Entendemos que tampouco sería semejante desembolso para a Xunta poderse facer cargo mediante o consorcio deste centro. Pero, bueno, dadas as circunstancias, tuvimos que petar en diversas portas. Xa o comentei outro día no pleno, estas subvencións nominativas se xestionan e se traballan xa con tempo, xa levamos tempo na Diputación e con outras entidades sociais sin ánimo de lucro para trasladarlle a preocupación e ese interés en poder recaudar os fondos desde 281.000 euros que valdría o centro de día, pois para decir unha cifra, pois 169.000 serían os que estarían cubertos polas libranzas que bueno, vou explicar un pouco que as libranzas é o que a Xunta lle dá aos usuarios e usuarias de axuda para poder pagar estes servicios, e logo despois, dependendo da capacidade económica de cada familia, pois hai un copago, como o típico copago como se fai a veces nas farmacias, de que aquelas persoas que dispoñan de maior renda pois pagarán máis e os que teñan menos. O déficit quedaría entón cifrado en 112.000 euros anuais, que por eso daí os 70.000 euros que lle solicitamos á Diputación, e que serían en 2 anualidades para este ano, para empezar. Si todas as xestións administrativas siguen o seu curso lento pero firme cara adiante, pensamos que despois, unha vez pasado o verán, podemos iniciar
pois a actividade no centro de día. Hai que recordar que, bueno, despois habría que licitalo a unha empresa, a unha entidade social, a unha entidade social, efectivamente. O centro de día tería un carácter público sempre, 100%, e hai entidades públicas, entidades sociais que gestionan este tipo de instalacións, tanto centros de días como residencias, que funcionan moi ben, e, bueno, aquí en Carballo creo que sabedes bastante ben. Bueno, algo de experiencia aí nese sentido. Que parte tería que poñer o Concello? O Concello tería que poñer o resto, tamén estamos falando con outras entidades de carácter social para que tamén nos axuden. Entrarían gastos, bueno, de limpeza, de mantemento xeral, electricidade e tal, e, bueno, tentaríamos buscar por outras canles tamén outro tipo de financiación, dados conta que o Concello de Corcubión ten 1.500.000 euros de presuposto para afrontar este tipo de equipamentos. Pois é complexo, non? Temos que tirar pois, bueno, das axudas que nos podan prestar terceiros. Sigo pensando o mesmo que, bueno, a nosa voceira nacional, Ana Pontón, de que isto ao final ten que xestionarse con sergas de servizos sociais que de amparo a esta problemática, que non é, bueno, coidar da nosa xente maior en o abriga que temos, pois, por todo o que fixeron por nós, o envellecemento crecente que estamos a ver nas nosas vilas, é algo que de verdade dende as... É algo que temos que asumir, que nos vai afectar a todos. E, bueno, sí, tarde ou temprano, se Dios quere, pois tamén nos afectará a todos, pero administracións tanto central como autonómica creo que teñen que tomar en consideración estas cosas e non pode descargar todo nos concellos. Vamos, recentemente, desde que tamén está nos medios últimamente, ese famoso acordo da FEGAM coa Xunta de Galicia polo tema do financiamento do SAF, pasando de 12 a 16 euros de diferenciamento por hora dada, cando ahora en Corcubión anda xa rondando os 30 euros, sacándolle, pois, incluso o tema de desplazamentos, EPIs e todo eso. Xa che digo, son cuestións que, bueno, para prestar estes servizos, para prestarlos dentro dos concellos é bastante dificultoso. Sí. Bueno, hoxe podíamos ver na Voz de Galicia que a Costa da Morte, os concellos de Bergantiño, Soneira, Fisterra e o concello de Cerceda forrarán algo máis de 2,1 millóns de euros por esa negociación da FECAM co Xunta para aumentar o que se paga polas horas do servicio de axuda no fogar. Nunca é mala unha axuda. É unha axuda, un aforro non é. Eso o outro día explicaba no pleno, é como se vas a un restaurante a comer un menú de 25 euros e lle dis ao jefe que lle vas a pagar 16 euros e que ainda así está forrando, ¿no? pero non é a cuestión esa, xa te digo. O SAF é super complexo para todos os concellos pequenos, grandes, medianos, e servizos sociais está casi, polo menos en Corcubión, un 90% pendente de atender a nosa xente maior nas súas casas, que, volvo a dicir, é unha obriga que temos como sociedade e como concello neste caso. Máis asuntos. Corcubión declaralle, non sei como sona isto, a guerra ao eucalipto, podemos decir. Bueno, sí, en parte sí. Proxecto interesante para regenerar o monte de San Andrés, 12 hectáreas, además van contar con colaboracións importantes. Hai un convenio aí ca Ubigo e Boca de Sapo para levar a cabo esta regeneración do monte San Andrés, como decíamos, con frondosas. Sí, é un proxecto que xa leva en mente varios anos. A propia Asociación Boca de Sapo propuso o Concello, que se aprobou por unanimidade, proclamar o Concello de Corcubión como Concello libre de eucaliptos, polo menos no que é a parte do Concello, dos terreos municipais. Logo se fixo un contrato de custodia compartida dos terrenos, nomeadamente o campo de
estes de San Andrés e máis o Monte Cambeiro, que é unha parcela máis pequena de 2 hectáreas, e agora vamos a intervir en colaboración ca Universidade de Vigo, que ten moita experiencia neste sentido. Pois vamos a intervir polo menos en 9 hectáreas deste Monte de San Andrés, que o ano pasado cunha licitación fixeuse unha posa para cortar todos eses eucaliptos que había, e dos 35.000 ou 32.000 euros que quedaron para un concello, pois vamos a destinalo en 4 anos a reforestar esa zona tratando de facer un monte atlántico para o disfrute da veciñanza, non se trata dun parque, pero si un monte onde poda haber aulas de natureza, pode haber pois un pequenos sendeiros para que a xente poda ir a camiñar cas súas mascotas ou para desconectar un pouco, e que será unha realidade que, sabemos que as árbores non medran así dun día para outro, pero quen sabe, a lo mellor en 10, 15 anos pois temos aí un pequeno adianto do que pode ser ese monte, que esperemos que dure séculos. Eso, nada, se o decimos, acabámoslo de comentar, temos unha poboación cada vez máis embellecida, falamos de árbores de crecimiento lento, esperemos poder disfrutalos co paso dos anos, alcalde. Mais asunto, decía o alcalde, que foi posiblemente o pleno máis importante do mandato, entre outras cosas iban a pleno tamén, falouse nese pleno, de feito xa hai unha partida do POS para intervir na Praza Castelao, por exemplo. Sí, decidimos empezar, se o expliquen tamén aos compañeros do pleno, que, o proxecto integral da reforma da Praza Castelao supera o 1.000.000 de euros e a verdad que hecho den así de golpe está sendo, por non dicir imposible, bastante dificultoso. Entón, tratamos de zonificar o proxecto, un proxecto que está baseado nun boceto que fixo a proposta do Concello, xa que a anterior corporación Creuso Carrasco, tomando como base a antiga praza de Castelao, o que eran as antiguas arboredas, e unha reordenación do tráfico, posto que ahora hai ca alta demanda que hai ahora de vehículos, que obviamente hai 20 anos podía valer esta plaza, pero ahora mismo é unha encrucillada de camiños, e xoga ese papel de ordenar un pouco o tránsito peonil e de vehículos a motor, e empezamos con esta proposta que levamos ao pleno, que foi aprobada, de invertir 132.000 euros nunha primeira fase, a máis pequena delas, na franxa dereita da Praza Castelao entre a Fonte e o que chamamos o Casino, e despois tamén temos en marcha unha subvención pola Deputación da Coruña tamén, de mellora de cascos históricos e de patrimonio, que onde vamos a solicitar 150 ou 140.000 euros, non recordo, para un proxecto de 190.000, que sumado a este, pois xa penso que lle daría unha transformación ao que a parte toda dereita da Praza Castelao, e despois deixando xa para futuras situacións pois unha actuación máis complexa, porque había que falar con Estradas de Galicia para que nos deixaran desplazar uns metros a propia estrada. Pero pensamos que foi un dos nosos compromisos foi abrir o centro de día, e outro compromiso foi humanizar a Praza Castelao con este primeiro proxecto de peonización que levamos a cabo estes 2 anos, e ora queremos implementar estas obras, que sería o que lle daría máis orden e máis sentido a esta cuestión. Quería tamén destacar que vamos a destinar 47.000 euros para a reordenación e a mellora da escola infantil municipal, xa que, por diversas cuestións que nos trasladaron desde a inspección que hai que mellorar, e os nenos e as nenas tamén son importantes. Son moi importantes. Temos data para que saia a licitación a obra de Unión dos Paseos de Cee Corcubión? Data non temos, pero moi próximo. Pódese dicir que unha vez
vez que pusemos neste mesmo pleno tamén, para que vexades a importancia deste pleno, tamén fixemos o acordo de poñer a disposición os terreos a costas do Estado para que xa podan dispoñer do espazo para poder iniciar as obras, pero previamente que hai que licitalo, que según conversas co xefe de costas, pois queren facelo canto antes e esperemos que bueno, antes de que remate o ano, pois podamos colocar esa primeira pedra desta unión de paseos que bueno, xa leva encima da mesa dos concellos de Corcubión pois 30 ou 35 anos. Pouco cerca que están, quen o diría. Que me toque a min executalo é toda unha honra e quero agradecer desde aquí o traballo dos meus antecesores no cargo de o traballo que fixeron pouco a pouco para que se levara a cabo. Cando teremos orzamentos? Orzamentos queríamos levarnos para este pleno, si podemos, sin dúbida para o de marzo, que temos un ordinario en marzo, e en canto a secretaria interventora pois me deu ok, pois estamos desexando sacar un novo orzamento que actualice as contas do Concello. O orzamento de Corcubión, por desgraza, tampouco ten moitas variables, pero sí que é certo que hai que actualizar subidas salariais de traballadores e funcionarios, subidas nos servicios tanto de electricidade como recollida de lixo, co tema da Sogama ahora que nos encareceu bastante toda esta cuestión, e introducir algunha cuestión que temos en mente que pouco a pouco se irá sabendo.